previamente quisera empezar agradecendo tanto a Manolo Rey como a María Martín a oportunidade, non solamente organizar esta xornada, sino a oportunidade de ver aquí moitas outras presentacións que nos van a dar un pouco de luz sobre un tema tan interesante como son as arquitecturas efémeras. E tamén agradecer a todas as personas, a Agar e a aquela xente que non conoce o nome, pero que tamén é necesaria dentro da organización nunha institución como esta para que estas jornadas teñan lugar. O título desta presentación parte un pouco desde a ironía, porque realmente é algo que me gusta pasar de vez en cando, pero hai tres elementos fundamentais sobre as que vou pivotar. Unha é a casa, outra é a interpretación e outra é a raíz. Dicen antes que partía desde a ironía, pero non por eso parte desde unha mala intención. Explícome. Todo do que vou falar é unha interpretación crítica sobre moitos dos fondos de cabana que van a verse entre hoxe e mañán. É parte dunha necesidade de reinterpretar ese tipo de estructuras cunha visión distinta, pero sobre todo non é unha crítica a persoas nin a traballos nin colectivos, sino que é algo que eu xa fixen no pasado en determinados fondos de cabana que interpretei como fondos de cabana que hoxe en día considero que non son. Sei que esta parte é un pouco misteriosa, pero disábeme non anticipar todo. Vou a falar moi brevemente do espacio doméstico na prehistoria recente, que algo xa fixo Pilar na súa primeira intervención. Solamente dous apuntes. Do que vou a falar son os poboados un pouco ao aire libre, que son aqueles poboados en extensión que podemos atopar, entre outras das formas de asentamento que existen na prehistoria recente, pero non vou falar ningún dos asentamentos en abrigo nin covas que tamén existen. E aquí hai un par de elementos fundamentais. O primeiro é a partir da década dos 70 e 80, cando se empezan a excavar, sobre todo a partir da asunción de competencias pola comunidade autónoma Jaleja, e o que ven sendo o financiamento de regións arqueolóxicas con fins de investigación na década dos 80. E outro punto clave cando a partir da década dos 90 o control e seguimento de obras supuso un pulo na identificación deste tipo de asentamentos prehistóricos. Entre todos os tipos de fondos de cabana e algúns máis que aquí non están, que se apareceron na presentación de Pilar, sobre todo tendemos a centrarnos un pouco nos máis espectaculares, que ven sendo nas longhouse, naquelas cabanas circulares, naquelas que nos dan un pouco unha idea de isto pode ser un fondo de cabana, dos cales desafortunadamente solamente temos os alicerces, ás veces pouco máis, pero máis de todos estes tipos tan notorios, espectaculares ou rimbombantes, o que aparecen nas publicacións, hai un que é o máis abundante con diferencia, que son este tipo de estruturas que vedes aquí, o G, o H, o I, o X, máis o K, que na depende do autor, depende da autoría dos textos, se denominan plantas de tipo irregular, ou son tamén aquelas fondos de cabana de paréntese que antes mencionaba Pilar. Estes fondos de cabana de planta irregular están descritos xeralmente por dous estratos diferenciados, un de sedimento orgánico infiltrado dentro da fosa entre color marrón ou oscuro ou negruzco, e outro sedimento inorgánico que habitualmente se interpreta como un chan de ocupación, pero está formado polo material de partida do propio sustrato mineral. En planto de depósito orgánico desenvolves un pouco en forma de C, D, de paréntese, ás veces crea un anel rodeado por sedimento orgánico, perdón, por sedimento inorgánico, e en sección, que este corte de aquí é a mesma estrutura, ás veces este sedimento inorgánico chega hasta a base da fosa, ás veces non se distingue, e noutras ocasións, como vemos, todo o fondo da fosa ten esta forma irregular, ás veces é máis irregular, e noutros casos, o que sí existe é unha liña de seixos que delimita o sedimento orgánico e o sedimento inorgánico.
Aquí poño tamén a foto da dereita, o sarsemento da Lajoa, porque penso que é sintomático, aínda que non teño certeza. Posiblemente esos primeiros sarsementos identifican este tipo de fondos de cabana. É interesante porque na un pouco parte do proxecto do Gosalo na década dos 80 é un proxecto onde van a estar moitas das personas que despois formarán parte da administración pública, na parte da arqueoloxía, e tamén serán os primeiros ou primeiras fundadoras das empresas de arqueoloxía, polo tanto as que participarán en todo este proceso de excavación, interpretación e construción un pouco do que ven sendo a idea do espazo doméstico na prehistoria de Galicia. Isto tamén ten a súa traslación no que ven sendo este que vedes, pode ser unha altura, pode ser un levantamento, unha interpretación dunha cabana típica da prehistoria recente, pero aquí o interesante que aínda que non se vexa directamente, non pude sacar unha foto onde se vexe ben, o chan desta cabana sigue un pouco o modelo da foto que vimos antes, que sería un pouco un fondo de sedimento orgánico con outro inorgánico que se ve aínda se centrada esa. Moi brevemente, todo isto que vedes aquí son distintas estructuras que son interpretadas como fondos de cabana de planta regular ou entre paréntesis, depende un pouco das estructuras en todos estes casos. Como vedes, os fondos poden ser distintos, os tipos das paredes, dos cortes das fosas tenden a ser irregulares con todo este tipo de entradas. Ás veces vedes os seixos xustos nas interfaces entre os depósitos ou algúns depósitos de colmatación. Isto que vedes aquí son solamente exemplos publicados, hai moitísimas máis, sobre todo nas memorias entregadas, moitísimos tipo deste tipo de estrutura sin documentar. E como dixen antes, é a maioría dos xacementos. Antes, Pilar aludía a Gándar, onde hai casi 200, Vila Merella, Pataqueira, ese complexo, onde tamén se falou varias veces, eu tamén vou falar hoxe, hai en torno de 220. Digamos que, con diferencia, o que hoxe en día entendemos como a fondo de cabana máis común, aínda que non se sa que máis aparece nas memorias ou, bueno, si nas memorias, pero nas publicacións por cambiar non é tan fotoxénica. Hai máis exemplos polo mundo adiante, isto que vedes de Valeferreiro, Portugal, bueno, un exemplo de Bielorrusia e outro de Polonia. Non vou estenderme neste punto, pero hai un rasgo interesante que nos, bueno, hai dous elementos que nos inviten a pensar que non estamos ante fondos de cabana. O primeiro deles é que as datacións que nos dan non coinciden normalmente cos dos xacementos onde están presentes. Isto que vedes aquí son todas as datacións de contextos domésticos que hai en Galicia de estruturas. Vedes aí tres liñas, bueno, están aí no pé, explicadas. O que vedes esta liña punteada son as datacións exclusivamente deste tipo de fondos de cabana de planta irregular. O que vedes a liña vermella é todas as datacións que se interpretan na bibliografía como fondos de cabana. E o que vedes en verde son as datacións excluindo as fondos de cabana de planta irregular. Si vedes, se seguimos o que sería ocupación durante a prehistoria recente, arrancaría en torno ao 7º milenio e acabaría no 1800, fai 200 anos. Isto nos está indicando que temos un problema de mostrarse que inherente á excavación deste tipo de xacementos. Se excluímos este tipo de fosas, o que vemos é que nos dá un intervalo moi coherente con que entendemos que o inicio neolítico é o final da Idade do Bronce, que ven sendo entre, máis ou menos entre alrededor do 4600 a.C. e acabaría en torno aos 700 a.C. Isto que vedes nesta figura son, bueno, é a mesma información de dúas formas distintas. A única diferencia é que aquí hai 4 xacementos que son os mesmos que hai aquí, e ademais aquí hai outro máis que é Carballeira do Espírito Santo. Están por duplicado. O que vedes arriba son todas as datacións que temos dos xacementos de estruturas domésticas, e o que está abaixo son excluindo as plantas, as cabanas de tipo regular. O mesmo caso en todos eles. Se vos fixades, excluímos este tipo de cabanos, o que vemos é que as ocupacións destes xacementos están moito máis constreñidas ou son moito non teñen este intervalo de o millor como pode ser neste caso
de case 6.000 anos. Evidentemente estamos falando que son ocupacións de asentamentos que ao largo do tempo puderon adotar moitísimas distintas comunidades, pero realmente aquí nos está indicando que este é un problema. Esta datación deste fondo da cabana nos está dando idade media. Esta tamén nos está dando idade media. Esta está nos dando en torno a 6.500 antes de Cristo. Evidentemente non, aquí hai un problema dentro da mostraxe, porque o que estamos collendo son dentro do sedimento determinados carbóns que teñen outra orixe distinta, que non os conocemos, e que é o que estamos datando. E aquí importante unha cousa que xa comentaba María, é importante ter unha boa estrategia de mostraxe que permita priorizar datar carbóns in situ relacionados coa estrutura. Aquí ven sendo o mesmo, pero se vedes esta liña representa a media de datacións radiocarbónicas do xacemento. O que vedes estas liñas verticais en azuis son as cronoloxías que nos daría a cerámica, e como vedes estes en vermello son as cabanas de planta irregular. En algúns casos poden coincidir máis ou menos co xacemento, pero maiormente se nos van 2.000, 3.000 anos, outro tanto 1.600 anos fora de tal. Isto que vedes aquí é unha datación de Montenegro, do que ven sendo anel, do enclouso, pero posiblemente se son intrusión dun carbón que foi queimado moitos anos antes de construir o xacemento. E outro aspecto que eu considero que é o que estamos é o que na bibliografía de casi toda Europa, en moitas zonas, incluso na bibliografía forestales, incluso en Norteamérica, é o que se chama, bueno, en inglés, Winthrow ou Uprooting Pits, que ven sendo fosos de destoconado. Que venen sendo este tipo de cousas? Como vedes aquí, creo que é un pouco familiar a todo o mundo, pero cando un árbore cae, xenera unha determinada estructura de chan, é o que fai a truncar o chan natural. As fosas de destoconado, desenraizado, están originadas pola caída dos árboles e crean un recheo de solo mixto que cambian tanto a matriz do lugar como o que fan a incluir abundantes adaforrasgos intrusivos, o que pode ser actividade biolóxica, como outras raíces, como materia orgánica, o que poden ser seixos que están xusto no chan entre o horizonte C e o horizonte B, en comparación co chan do seu redor. Poñevos algo quizáis que é máis evidente. Cando o derribo da árbore está ocasionado por fortes ventos, un pouco que pasa que as forzas horizontais xa que se transmiten polo tronco, desde o tronco hasta o sistema radical, crean un par de torsión que supera un pouco a resistencia que a árbore ten no chan. Os factores que afectan estas resistencias son moi variados. Pode ser tanto o grosor do tronco, como a dureza da propia madeira, a elasticidade que ten, como o peso do seu sistema radical e todo como se interconecta co chan, e un pouco a resistencia ao cizallamento do propio chan, do solo. O patrón resultante depende da maneira en que a árbore se derrumba. Hai moitísimos factores, depende un pouco do autor, temos bastantes tipos, pode ser tanto rotacional en bisagra, aquí vemos tres exemplos na imaxe da dereita, e aquí vemos outros tanto, un mundo de exemplos de como o chan, o que ven sendo as liñas negras, non se ve moi ben, sería o horizonte A, e isto sería o sustrato, de tipo de formas que suceden cando a árbore cae. Poñemos agora a mesma imaxe en comparación con este tipo de estruturas que son interpretadas como fondos de cabana. Como vedes, podemos interpretar que esta parte que está aquí podría ser a mesma que temos aquí, simplemente que este tipo de figura aínda non está colmatada. Este tipo de fosas, o que xenera son microtopografías que poden ter unha pervivencia de moitos anos. De feito, hai estudios de forestales que indican que ao mellor este tipo de montículos que se forman, que forman moitas veces unha forma de montículo e fosa, poden estar máis de 3.000, 4.000 anos que se poden percibir no chan. Ademais, non solamente se trata, ou polo menos a interpretación que veño traer aquí de fosas naturais, senón que se estas afectan algún xacemento arqueolóxico, este é un exemplo, unha interpretación do xacemento polaco, poden alterar
poden ser responsables da perturbación ou de efecto postexposicional dos acementos arqueolóxicos e que afectan e que fan remexer todo o material, ás veces si tocan unha estrutura arqueolóxica. Aquí o que vemos é un exemplo dun enterramento, como en algún momento posterior, centos de anos, miles de anos máis tarde, un árbore medrou e ao caer provocou unha serie de novos estratos que alteraron o que viña sendo o enterramento original. Hai dúas posibles orixes do que ven sendo este tipo de fosas de resenizamento ou de estoconado. Unha teñe unha orixe natural, é posible. O que vos poño aquí son, este é unha parte do xacemento da Pataqueira. Bueno, é un, a Pataqueira realmente é un complexo que ten tres nomes: a Vila Merella, Pataqueira, Fontenla, pero ven sendo o mismo xacemento que se estende ao largo de un quilómetro, casi un quilómetro e medio, no concello de Palas de Rei, este área da Pataqueira. Pero para que vexades aquí, isto serían todo este tipo de estructuras interpretadas como fondos de cabana. E si consideramos que son fosas de estoconado, o que nos estaría indicando é que esta parte máis ancha é o lado contrario onde a árbore cae. Si analizamos a dirección de todas estas árbores ou de todas estas fosas, nos está indicando que hai como dous eixes fundamentais, sobre todo este, que é o eixe suroeste, bueno, sur-suroeste, oeste-suroeste, máis este-este, en el que ten un pico solo. E isto que vedes aquí é a orientación das rachas máximas de vento, que ven sendo temporales, nas sete cidades galegas. Si vos fixades na distribución, antes de nada, indicar que todo este tipo de distribución está moi influenciado pola orografía local. É dicir, se realmente en Galicia a maior parte dos temporais veñen do suroeste, pero depende un pouco da orografía do entorno, si hai montes diante, si os ventos podense embocar e cambiar ese tipo de ventos. Por exemplo, se vides aquí Vigo, fundamentalmente ten dirección oeste e tamén sureste. Que pasa en Vila Merelle? Pois en Vila Merelle, igual que en todas estas zonas, temos unha dirección fundamental suroeste, pero xusto Vila Merelle é un xacemento que está en ladeira e que a parte máis alta está no norte. Polo tanto, sería factible que outro tipo de ventos, por exemplo este, que son típicos dos temporais de inverno tamén, das zonas de interior, tamén afectasen esa zona. Podería ser unha orixe natural de todas estas fosas? Podería. Polo menos, como recordo, que había en torno a 220 fosas deste tipo no xacemento. Poden ter unha orixe antrópica? Tamén. Unha das ideas fundamentais a hora de abrir un espacio tanto de cultivo como para habitación é abrir un espacio, crear un espacio, deforestar. Hai varias maneiras de secar unha árbora. Aquí vedes a máis fundamental é cortar o seu anel exterior, que onde circula a savia cara arriba, o que significaría poder matar a árbore. Pero ademais de matar a árbore, facer secar, hai que arrancar o tocón que queda. Isto que vedes é unha imaxe. Aquí non se aprecia ben, intentí buscar unha foto mellor, pero non acababa de atopala. Isto é simplemente un árbore arrancado de raíz, a foto de 1901, en China, e o que usaron para arrancar esta árbore foron bois tirados por cordas. E o que están é creando novos espacios de cultivo. Non talan a árbore, arrancan. Este é un plano, bueno, este é o plano xeral do xacemento de, bueno, Vila Merelle sería esta parte de arriba, a Pataqueira sería isto e a Fontenla esta parte. Independentemente, ese é un xacemento moi complexo que ten ocupación cando menos desde a idade de bronce, posiblemente antes, até a idade media. Bueno, estruturas tamén contemporáneas. Aquí o que vou destacar son todas estas zonas, o que vedes en verde son estruturas que están datadas. Vedes aquí un fondo de cabana que ten unha estrutura dunha fosa que ten unha datación posiblemente errónea, que dá unha datación medieval. Pero si temos unha datación da zanxa interior, que dá unha datación entre 2141 e 1951 a.C., este tipo de estruturas, como comentaba a Pilar, son fundamentalmente de bronce, ou parecen, polo menos, pelas datacións que hai.
Pero si temos en conta as datacións deste xacemento, que posiblemente ahora mismo o xacemento que máis datacións da prehistoria recente ten, podemos ver que todas as podemos ver varias secuencias de ocupación e construcción de xacemento. E interésame sobre todo vinculálos con este tipo de estructuras que vedes aquí. Si vedes son niveis de queimado, en todos estes casos están interpretados como fondos de cabana, polo menos para as persoas que excavaron. Aquí ben se ven, que non sei se non se aprecian moi ben na pantalla grande, pero así como esta zona rubefactada, hai aquí unhas zonas así onde se aprecian os carbóns. Aquí vense os carbóns das ramas colocados, aquí tamén a zona de queimado, aquí un gran carbón. Ben, si vamos un pouco as datacións, ahora mesmo temos máis datacións de xacemento. Aquí teníamos unha máis, habría como 3 ou 4 máis das que hai aquí. Hai unha ocupación que nos indican do bronce inicial, unha fase relacionada con ese fondo de cabana tipo ovalado, e unha seguinte fase que está con esas fosas que comentaba María, esas fosas en I que non sabemos a súa interpretación, que esta parte de aquí. E xusto esta parte en vermella xusto nos dá que todas estas estructuras nos está dando un evento moi próximo no tempo, que se trata dun evento de forestación. É dicir, o que están creando a finais do segundo milenio antes de Cristo, en toda esta área de aquí, están deforestando esta zona para crear este foso, para abrir este espacio para este foso. Este é un foso que, bueno, vedelo aquí desenvolto, non sabemos moi a interpretación. Estas fosas de aquí posiblemente se trate de enterramentos, pero non está habitado, polo menos non temos sinais de habitación. Pero si o que nos está indicando é que están abrindo en torno deste foso. É dicir, están facendo, polos motivos que é eso, a mellor non está relacionado directamente cas actividades dentro do foso, pero están nos indicando que están abrindo espacio en torno do foso. E aquí o que tedes son esas datacións previas ao foso, e estas son as datacións do foso. É dicir, hai un evento de deforestación. Polo tanto, algunhas destas estruturas de Vilamere e a Fontenla, non necesariamente todas, están vinculadas con este momento de forestación. Para concluir, en función un pouco desta interpretación, evidentemente non ten por que son compartida, nin moito menos, pero dado en conta a bibliografía da maior parte de Europa arqueolóxica que están interpretando este tipo de estruturas como fosas de destoconado, desenraizado, ou hai algúns casos, por exemplo, en Reino Unido, onde este tipo de fosas ás veces tamén son reutilizadas en a que se xan de forma natural polas comunidades do pasado. Hai algúns casos mesolíticos, por exemplo, onde hai un destas imaxes que víamos ao principio, esa fosa grande de árbore que están utilizando como campamento estacional. Están tallando no entorno desa fosa de estoconado. Seguindo isto, a maioria dos poucos das construcións domésticas que estamos interpretando como tal parten dunha interpretación errónea que ten quizáis un momento que pode partir do bocelo, en a que todos os arqueólogos de Galicia participamos inconscientemente, pero unha vez que podemos partir de aquí, o que temos que facer un pouco, integrar un pouco todas estas estructuras dentro do que ven sendo a creación do espacio doméstico na prehistoria recente, porque forman parte non solamente de un rasgo arqueolóxico, non son menos interesantes, forman parte de todas aquelas accións que as comunidades do pasado fixeron para habitar un espacio. Que implica isto? Ahora mesmo implica dúas cousas, ou polo menos desde o meu punto de vista, non sei se alguén ten outras ideas. Tería que implicar un cambio na estrategia de excavación. Non porque, insisto, non porque estas estruturas non sexan interesantes, sino porque implica, ao mellor, consideralas de maneira distinta, porque hai moitas maneiras en que se están excavando. Hai xente que excava primeiro a capxa, hai xente que excava primeiro o depósito inorgánico, hai xente que excava primeiro o depósito orgánico. Entón, claro, implica coñecer un pouco que temos que considerar a hora de excavalas. E tamén implica que a nivel científico, a nivel académico, necesitamos repensar todo o que temos feito e todo excavado. Eso non significa para nada que o que traballo feito cae en saco roto, sino que simplemente lle temos que dar unha nova ollada, unha nova mirada. E acabamos aquí.